Braga é a capital da cultura 2025. De xaneiro a decembro desenvolveránse centenas de propostas culturais, aínda máis das que habitualmente dinamizan esta enérxica cidade do norte de Portugal. Estas son algunhas das iniciativas destacadas do primeiro trimestre, por exemplo, o 11º Festival Converxencias Portugal-Galicia. As músicas do afamado cantautor portugués Xosé Afonso e os versos da poetisa galega Rosalía de Castro conflúen para inspirar a 11ª edición do Festival Converxencias celebrado entre Portugal e Galicia. O programa desenvolvese en 4 cidades galegas: Padrón, Ponteareas, A Estrada e Santiago de Compostela, e en Braga, onde transcorrerá do 3 ao 23 de febreiro en varias localizacións da cidade. Comporase dun ciclo de cine galego, talleres, conferencias, recitais de poesía ou concertos. Tamén haberá unha noite de fados que xuntará o fadista Ricardo Ribeiro e Uxía Senlle o 22 de febreiro. O grupo Canto de Aquí celebrará tamén un concerto o 23 de febreiro no que tamén participarán o propio Ricardo Ribeiro e Uxía Senlle, ademais de Amancio Prada. Isto é o que escribía nada máis e nada menos que Salamanca al día, por darvos unha idea da difusión moitas veces polas Españas deste tipo de eventos. Baixo título: en 2025 hai un gran motivo para coñecer Braga como capital portuguesa da cultura. Isto é o que escribía, como digo, este diario salmantino o 31 de xaneiro de 2025, e isto é o co que arrancamos hoxe o Galiportos. Benvidos e benvidas. Ola, ola, eu son Germán Estévez, xa sabedes, o xermano á portuguesa, e aquí estades nunha nova edición deste voso episodio, deste voso programa, deste voso podcast galaico-portugués, achegando as dúas beiras do Miño voz a voz. Hoxe, en relación a esta capitalidade da cultura de Braga neste 2025, achegámonos a unha figura moi querida a norte do Miño e cada vez máis tamén a sur do Miño. Hoxe falamos de Rosalía de Castro. E facémolo xa con dous protagonistas que non son dous protagonistas calquera para falar de Rosalía. Temos xa en liña a dúas auténticas eminencias da canción, non sei xa nin como presentalos. Temos a Uxía Senlle, aí viguesa ou casi viguesa do entorno de Mos, galega, divulgadora de poesía, de música tradicional, de fusión lusófona, cunha chea de premios, cunha morea de traballos ao largo das últimas décadas. Moi boas, Uxía, benvida. Hola, boas, que tal? Un placer. O pracer é noso. Tamén temos connosco a Amancio Prada, nada máis e nada menos berciano, compositor e intérprete aí con base literaria, percorrendo sempre a lírica peninsular e evidentemente unha referencia á hora de cantarlle a Rosalía. Amancio ten premios, medallas Castelao, premios da cultura galega, e unha chea de traballos nas últimas 5 décadas. Moi boas, Amancio, benvido. Ben hallados. Para mí un placer falar contigo, Germán, sabendo que estás en Allariz, porque como te contaba antes, Allariz para mí é unha aldea moi importante na miña vida. Foi un ano que vivín ali, pero foi un ano para min revelador, iniciático da música, da canción, da rondalla, de instrumentos, de comunicación e de sentirme, notar que entre o Bierzo e Galicia hai pouca diferencia natural e tamén pouca cultural, por non dicir ninguna diferencia.
Claro que sí, aí desde o Bierzo sempre exercendo a túa galeguidade, Amancio, graciñas polas túas palabras. Convidámosvos hoxe a falar aquí no Galiportus porque, bueno, aproveitamos un pouco este círculo, este ciclo de Braga como capital cultural. Tivestes a opción tivestes a posibilidade de actuar ali en febreiro no Converxencias. Contádenos antes de máis como foi a vosa experiencia, Uxía, que tal foi un pouquiño a actuación ali en Braga, como se vos acolle sempre do lado portugués? Pois como se estivésemos na casa, como realmente a capital de Galaequia, a antiga Galaequia. Braga, sí, é un lugar onde sempre se nos acolle moi ben e sobre todo dentro dese festival que tanto fai por aproximar e por facer pontes, non, a Converxencias Portugal-Galiza, que promove o grupo Canto daqui. Entón é sempre, bueno, pois moi emocionante actuar aí, tanto o meu concerto con Ricardo Ribeiro, que un dos máximos exponentes do fado actual, un home cunha sensibilidade extraordinaria, e tamén foi precioso, bueno, pues celebrar con Canto daqui o seu aniversario, bueno, con Amancio Prada como convidado especialísimo, que, bueno, de un recital de como sempre, de sabiduría e bueno, sensibilidade. Así que un gustazo sempre Portugal, que nos acolle cos brazos abertos, non? Amancio, pola túa banda xogabas tamén na casa, aí o Bierzo prolongado ata o sur da Galicia. Que tal foi en Braga? Como foi a experiencia? Como foi a acollida? Como foi ese recital fantástico que deches? Ten en conta que houve unha muller berciana chamada Doña Jimena, que foi a avoa do primeiro rei de Portugal. Así que calquer día destos vamos a reivindicar Portugal, polo menos o norte de Portugal. Pois mira, como decía Uxía, aí en Braga, perdón, hai un grupo que se chama Canto daqui, que teñen un entusiasmo, un fervor, unha pasión por a música e por tender pontes e comunicarnos a todos estamos ao redor de Portugal. Uxía o conoce mellor que ninguén, porque eu penso que ela ten participado, coido que en todas as edicións, e eu esta é a terceira vez, e efectivamente tanto a Uxía como a min nos invitaron a cantar nun disco seu, un largo disco, co que eles querían celebrar os 40 anos de vida musical. E en Braga hai un teatro, para min, un dos teatros máis fermosos que teño visto na miña vida. É un placer cantar ali, e a beleza, a fermosura dese teatro vese incrementada ca paixao e afición do público, que é un público moi entregado a priori. Logo, claro, os artistas somos tamén os que temos que mantener soplar esa llama de amor viva. Foi un placer cantar con eles xuntos ao final, e bueno, con Uxía xa temos cantado varias cancións da Rosalía xuntos máis unhas cuantas veces. Bueno, hoxe evidentemente a ecuación é esa, Rosalía e Portugal, son dúas palabras moi importantes para vós. Entendo que Rosalía é unha palabra asociada a Amancio desde hai décadas, é unha palabra que marca a túa vida. Amancio, para ti, Uxía,
a palabra Portugal tamén é fundamental porque levas tamén décadas de aproximación aí a música de raíz e a fusión lusófona, sempre traballando con artistas portugueses, con artistas brasileiros, africanos. Entonces, encanta un pouco a mistura do programa de hoxe. E a pregunta é moi directa. Que papel ocupa Rosalía e ocupa Portugal na túa vida? Por onde queirades atacarlle, Uxía? Pois claro, vaya pregunta, porque é toda unha vida efectivamente ligada a Rosalía, o que significa que ademais ela xunto co Seca Afonso son homenaxeados nese festival que naceu Converxencias, da man destes dous grandísimos poetas, e no caso do Seca tamén músicos, e no caso de Rosalía tamén, porque ela tamén era moi musical e tiña relación coa música, tocaba algún instrumento. En todo caso, para min, claro, Portugal, eu esforcime sempre en ser unha boa embaixadora e tratar de que a nosa terra está incluída nese mapa da lusofonía, como creo que sería por dereito, pola lingua que nos une, etc. Ás veces hai distancias que salvar en ese camiño ando, pero eu diría que para min o futuro quizáis da lingua tamén pasa por aí, pola nosa aproximación a Portugal e os países e os territorios da lusofonía, non? E no caso de Rosalía, pois ela é a que mellor nos representa, eu creo, unha muller do século XIX con unha poesía absolutamente vixente, emocionante, valente, non? Porque foi unha muller que defendeu tamén, pois, o papel das mulleres na poesía, na vida, e que sempre estivo do lado dos máis humildes. Entón, que dicir, para min ir da man de Portugal e de Rosalía para min, para a miña música, é fundamental. Son o que a esa identidade compartida, non? Polo teu lado, Amancio, deixo Rosalía para o final, que papel ocupa Portugal? Sempre pois actuache ben de veces, seguramente fuches ali e entendes a cuestión galaico-portuguesa tamén como a ninguén, logo de tantos anos aí desde o Bierzo facendo traballo desde o Bierzo, desde todo o mundo, porque Amancio é universal. Digamos que tú empezaste a ler a Rosalía xa con 17 anos, pois os versos de Rosalía, digamos que xa te traían a ese Bierzo natal desde a túa experiencia fora do Bierzo cando te fuches para Valladolid. Claro, preguntarche a ti que significa Rosalía, pois non sei. Podesme dicir que todo ou case todo, non? Son 50 anos dedicada a ela. Como decía Flaubert de Madame Bovary, dice Madame Bovary c'est moi. E ás veces teño ganas de decir Rosalía de Castro c'est moi. Rosalía c'est moi. Pero mira unha cousa, eu nacín en Desas, unha aldea na beira do río Sil, sí, no barrio de Portugal. No barrio de Portugal. Sí. Teño recordos dos portugueses que iban a segar no verán xunto con tantos outros galegos. E cando volvían ao atardecer, cansos de segar, pero viñan abrazados uns a outros, como faen os cantores de alentexanos, cantando cancións portuguesas que quedaban prendidas nos nosos ouvidos, na nosa alma, porque cantaban moi ben. Sempre decíamos os galegos cantan ben, pero os portugueses aínda cantan mellor. Esas foron as primeiras evocacións para min de Portugal. Logo, eu teña familiares
que desde o Bierzo iban a comprar a Chaves. Había o café chegábanos de Portugal tamén. Era un país exótico, moi distinto e moi cercano ao mesmo tempo. E cando a Revolución dos Claveles a mí pilloume vivindo en París, nada máis aquel mismo verán do 74 eu fui a Portugal, recorrín Portugal de arriba a baixo, fun a ver a Rosa a Ramallos e comprei unha ceramista de Barcelos, cerca de Braga. Conecín algúns dos oficiales daqueles que levaban os cravos dentro do fusil, e vin a beleza de Sintra, de Lisboa, a Torre de Belén. Enamoreime de Portugal cada vez máis. E despois descubrín tamén as cantigas de amor e de amigo nun libro de Carmen Martín Gaite titulado 8 siglos de poesía gallega. E aí quedín tamén enamorado de Pedro de Anes Solaz, de João Zorro, de Don Dinís, de Pedro de Ver, e tantos outros. E no ano 80 dediqueille un disco, Lelia Doura. E teño seguido cantando outras cantigas que teño que gravar, que son inéditas. Eu fui madre a romería, faro con meu amigo, veño del namorada, por cuanto falou conmigo. Maldito sexa el mar que me fez tanto mal. E logo descubrín a poesía de portuguesa, non solamente a José Afonso, que para nós era como Paco Ibáñez, pero tamén a Fausto, a Sergio Godinho, os cantores da Cooperativa do Rodondo, que me regalou un disco, que me regalou aquel comandante que se chamaba Luís, que cantaban, por exemplo, as nubens que andan no ar, arrastradas pelo vento, foran buscar auga ao mar, para regar en todo o tempo. Que maravilla, que me encanta esta xente. E descubrín a poesía de Eugenio de Andrade, de Nuno Giudice, de Florbela Espanca, que é unha muller maravillosa. Eu non sou de ninguén. Se tú me vieses ver hoxe a tardiña, ser poeta, ser máis alto, morder como quen beixa, e ter asas e garras de condor, e tamén amarte sin perdidamente. É unha maravilla. Portugal ten unha riqueza poética e musical que e uns cantores e unhas cantoras maravillosas, e saben facer moi ben as cousas. Técnicamente tamén, todos os espectáculos que ves deles, a luz, a lume, o son, teñen uns técnicos maravillosos. Eu teño ido a cantar pouco a Portugal. Eu envidio moito a Uxía, porque ela sí que vai a cantar moito a Portugal, pero eu desearía ir a cantar tanto en Portugal como en España, porque teño moitísimo repertorio portugués. Pero bueno, todos andará, estamos no camiño. E por eso tamén estou moi agradecido a cantos de aquí que me teña invitado a asistir a estas jornadas, que son continuación, en certo modo son consecuencia de todo o que acabo de contar. Uxía, tú que evidentemente pois tes estado en contacto continuo con Portugal, como podemos explicar a figura de Rosalía a sur do Miño? Porque digamos que a norte pois é a poeta nacional, digamos que pois forma parte da idiosincrasia do galego medio, aínda que pois non todo o mundo coñeza en profundidade vida e obra, mas todo o mundo máis ou menos sabe quen é Rosalía, quen foi Rosalía, a importancia aínda vixente hoxe da poetisa. Como podemos aproximar tamén Galicia a Portugal aí grazas á figura de Rosalía de Castro? Como podemos chegar? Xa sabemos que Portugal fai tamén os seus esforzos, aínda costa pois librarse de moita cadea centralista, Lisboa e Madrid pois fan o seu traballo, evidentemente.
E no norte, pois, hai simboloxía e hai achegamentos, pero como se pode chegar bueno, un pouquiño a facer, a establecer aí máis nexo con Rosalía tamén no sur? Pois, sí, efectivamente, no norte sempre máis doado e hai máis relación xa orgánica e natural. E para introducir a Rosalía no sur, eu creo que estaría ben facelo bueno, porque hai un poema moi coñecido que cantou Adriano Correa de Oliveira, o cantar de emigración, este parte, aquele parte, todos se van. Moita xente descoñece a autoría dese poema. Estaría moi ben contar isto. É dicir, cando digo moita xente, digo, evidentemente, pues a xente coñece moitísimo a canción porque foi moi simbólica e está pois moi no sentir colectivo, pero creo que está moi ben facelo de amante ese poema, e creo que Rosalía é a nosa mellor embaixadora. Estaría ben, por exemplo, facer unha gran exposición en Lisboa da obra e da vida de Rosalía, quizáis da man da Casa de Rosalía, que están facendo un labor extraordinario tamén para divulgar a obra e a figura de Rosalía. Así que pensemos niso, Amancio máis eu iríamos encantados non? A cantar pues, nesa exposición e en fin, creo que estaría moi ben, porque de repente descubrir eles que aman a poesía, como acaba de decir Amancio aí, desde a lírica medieval ata os nosos días, hai unha poesía en Portugal nivel, por lo tanto, iban comprender moi ben a figura de Rosalía. Así que non sei por que non comezamos a facer o esforzo, quizáis tamén depende un pouco da acción exterior que pode facer desde Galicia as institucións, pero sempre creo máis no traballo, no poder da música, ¿no? Que, bueno, Rosalía a través da música de Amancio, desde logo, que foi pioneiro, e que a moitos nos abriu os ollos con respecto a Rosalía. Pois eu creo que por aí irían os tiros, quizáis a través dun recital acompañado dunha exposición. Estou aquí falando un pouco por falar, pero mellor podría ir por aí. Amancio, non sei que che parece o que comenta Uxía. Rosalía nunca estivo en Portugal, mas sempre tiña Portugal no corazón. Como achegar a figura da grande Rosalía máis alá da fronteira física e moitas veces imaginaria e tantas outras veces real para tanta xente como é o Miño? Bueno, o problema que pasa con Rosalía é que a medida que se vai se convertindo nun símbolo, cuanto máis recoñecido e máis abanderado é ese signo, eso non implica un maior coñecemento da súa obra. Os poetas, porque a mí muitas veces, claro, eu teño cantado a Rosalía en Cádiz, en Roma, en Extremadura, en Nueva York, por todas partes. E a veces dime, pero cando cantas a Rosalía en Córdoba ou tal, a xente comprende a Rosalía, pero claro, tú non vai entender a comprender a Rosalía. Juan Ramón Jiménez falaba de alas e raíces, ou raíces e alas. Un poeta está afincado no seu momento histórico, na súa paisaxe humana e natural. Pero o que fai que un poeta sea poeta é que se sae dese calendario e dese marco geográfico, porque un poeta, se é de verdad, se é auténtica, é un poeta hondo. E Rosalía é un poeta hondo. E todo o que dice Rosalía non solamente o poden sentir os galegos. Calqueira pode sentir. Se Rosalía dice que pasa ao redor de min, que me pasa que eu non sei, teño medo dunha cousa que vive e que non se ve. Teño medo da desgracia traidora que ven e que nunca se sabe onde ven. Quen non pode suscribir este poema? Ese cantar da migración,
Iste baixa e que lo haise. Esa é a última parte do seu libro As viudas de vivos e viudas de mortos, que eu musiquei no ano 69. Foi o meu primeiro premio que ganei cantando a Rosalía, e forma parte de Paramana. Venderonlle os bois, venderonlle as vacas, ánimo compañeiros, toda a terra e dos homes. Por que cantei eu aquel poema naqueles finales dos anos 60? Porque eran oleadas de emigrantes galegos, bercianos, españoles, que se iban a traballar a Francia, América, igual que en tempos de Rosalía, iban a Galicia. E entón eu cantaba ese poema nos centros de emigrantes, foran andaluces, e a xente choraba. Sí. E cando Lorca, no seu poema, na primeira canción que eu fixen, que aquela guitarra que ganei cantando a Rosalía no ano 69 en Alar del Rei, cantando para Habana precisamente, con a primeira guitarra de Rosalía, fixen a primeira canción de Lorca, que dice: arena del sur caliente que pide camelias blancas, llora flecha sin destino, la tarde sin mañana. Ese arena del sur caliente que pide camelias blancas xa adivina, anticipa, como ben sabe tamén Uxía, a afición, a paixón, a pasión, a admiración que sentía Lorca por Rosalía, que en él chama mi hermana en tristeza, el ángel mojado de Galicia. Eu vou recantar a Málaga no Festival da Guitarra. A segunda parte cantarei o Cántico Espiritual, pero a primeira parte vai a estar dedicada a Rosalía para celebrar os 50 anos daquel disco, que foi o meu segundo disco. E asegúrote que eu non atopo ninguna diferencia. Eu teño tíos, tías, tía Salomé, o tío Robles, o tío Miguel, que emigraron a Brasil. Algúns voltaron, outros quedaron ali, e os que voltaban, ou cando fun a cantar ali, como choraban con adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Entón, o que fai falta é leer a Rosalía. Que facemos os cantores? Damos alas ou azas aos seus versos, porque convertimos cada verso en un dardo que se clava directamente do corazón e inflama o corazón, ilumina o sentimento. O sea, leer, estudiar a Rosalía, máis alá do símbolo, porque a veces tenemos altos nos altares e non sabemos nada da vida deles. Sí, e que é importante lela, e que é importante comprendela, e que é importante tamén emocionarse un pouco o que comentas, non? Porque, pois como cando eu podo escoitar música en inglés, me pode emocionar, ou unha persoa que non ten contacto ningún con músicas árabes ou músicas hindús ou música, eu que sei, en alemán ou en italiano, e podo estar encantado e pódeme transmitir o que comentabas, non? Porque eu en Córdoba ou en Málaga non me vou emocionar tamén con Rosalía, sobre todo se me interpretan ben. Claro. Basta con introducir un pouco, porque tampouco é tanta diferencia, como decía o meu amigo, o filósofo e poeta Agustín García Calvo, o catalán, o francés, o galego, o portugués, o castellano, son formas distintas de falar mal el latín. Entendémonos. Pero a poesía de Rosalía é unha poesía clara, enténdese perfectamente, é un galego moi popular, dice maio longo, todo cuberto de rosas, para algunos son de muerte, para outros son de bodas, maio largo, maio, fuiste corto para mí, contigo vino mi dicha, contigo se volvió a ir. Eso es como que por mayo era por mayo, cuando hace la calor, cuando los cigos se encañan y están los campos en flor. En fin, Rosalía está entroncada nunha tradición lírica que ven tamén daqueles primeiros trovadores, que pasa polo romanceiro e desde logo está afincada na súa terra. En Padrón, Santa María Lestrobe, adiós, o como chove mi viño pola banda de Laíño, pola banda de Lestrobe. Está cheo de lugares próximos, cercanos, pero ao mesmo tempo ten
un poder de vocación tal que chegan moi longe, a donde quera, a Hong Kong, todo o mundo sinten esas cousas, porque los seres humanos somos moi parecidos, por non decir iguales. Déixame, Amancio, preguntarlle a Uxía. Uxía, tes unha chea de proxectos tamén vinculados a Rosalía, vinculados a xente nova. Como explicarlle, Rosalía, a xente nova hoxe? Fálanos un pouco dese proxecto, por exemplo, que tes aí de Rosalía Pequeniña, ese espectáculo musical. Coméntanos un pouco como pode chegar tamén Rosalía aos máis peques. Pois foi o que tentei con ese disco, e a verdade é que foi maravilloso percorrer Galiza inteira cantándolle a rapazada os versos de Rosalía. Escollín aqueles poemas que me parecía que podían chegar dun xeito máis directo, non? E con músicas tamén moi sinxelas, pero sen esquecer tampouco a fondura que ten Rosalía, porque eso está en calquera dos seus poemas, e tanto en Follas Novas como en Cantares Gallegos está unha Rosalía pois moi popular. Quizás máis usei Cantares Gallegos, que parte moito pois da nosa poesía popular, e foi unha experiencia preciosa. Aínda hoxe, cando canto algún deses poemas, esas nenas e eses nenos xa medraron, pero aínda se lembran con moita emoción, e a min a verdade é que me gustou moitísimo, e percorrín lugares moi pequeniños, fixen como un percorrido non só polas cidades e polos grandes auditorios, sino por aldeiñas, por lugares moi pequenos. Iso foi un aprendizaxe para min tamén, non? E saber o queridísima que era Rosalía en cada un deses lugares. E logo cantei no fora tamén, estive en Portugal con Rosalía Pequeniña. Eu creo que esa a clave, quizás... Como era esa acollida en Portugal, Uxía, desculpa? Pois moi ben. Curiosamente, cantei en varias bibliotecas, por exemplo, e ali había os libros de Rosalía e traballábanse nas aulas. Estou falando do norte, estou falando de Braga, da cara ao sur, quizás pois xa me custou un poquinho máis, aínda que tamén hai galegos en todos lados, non? Pero sí, eu creo que a clave está en que non só se estudie, porque ás veces ten razón Amancio, non? Logo sacralizas tanto e a xente como que lle ten. Eu creo que hai que desacralizar un pouco e traer a Rosalía a terra firme e e descubrir unha Rosalía moi actual, que di, daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que ten alma de muller, mas eu que non as canto, de que a terei? Entón, descubriron unha Rosalía, pois moi ligada a nós tamén, as mulleres. Entón eu imaginei a Rosalía pois eso, como unha rapaza soñadora, pois moi directa tamén nos sentimentos, alguén que os seus poemas van directos ao corazón, e iso pode entendelo calquera, desde unha cativa ata un señor e unhas señoras pois ben maiores. Entón, fíxeno desde esa perspectiva e para que fose tamén para público familiar, evidentemente, non só para a rapazada, non? Sí. E estou moi orgullosa dese disco e do que conseguín. E logo hai outro, máis monográfico, dedicado a Lorca e Rosalía, que é algo que traballou Amancia. No 2022, non, Uxía? Sí, de Tu casa a la mía, que é un proxecto con Javier Ruibal, un cantautor gaditano extraordinario, e xuntos, e da man de Rosalía e Lorca, e contamos un pouco a fascinación, efectivamente, que Lorca sentía por Rosalía, e foi un placer, porque aproximou moito tamén. Moita xente non coñecía nin que Lorca escribira eses 6 poemas en galego, por exemplo, en Andalucía, onde eu fun con Javier,
e se o coñecían é porque algunha vez pasou por ali Amancio e os cantou, pero foi a música descubre tamén moitísimas cousas e descubrirlle a xente de Andalucía. Rosalía foi moi emocionante tamén, igual que para Javier, pois eso, cantar os versos de Rosalía en galego, compuxo melodías sobre poemas de Rosalía e eu compuxen melodías sobre poemas de Lorca. En todo caso, esa ponte tamén é moi interesante con Andalucía e non moitas veces se fai e temos moitísimas cousas en común. Así que, bueno, pois viva a poesía universal como Lorca o foi e Rosalía, non? Que son poetas que nos representan e que aínda hoxe en día, bueno, e que teñen moitos paralelismos, efectivamente, non? Cada unha a súa personalidade, pero había moitas cousas. Sigo cantando Rosalía nos meus concertos, agora estou celebrando os 40 anos na música e canto, pois fago unha revisión daquelas que cantan unha música que fixen sobre ese poema precioso de Rosalía, tal como as nubes que impele o vento e agora sombran e agora alegran os espazos inmensos do ceo. Así as ideas locas que eu teño, as imaxes de múltiples formas, de extrañas feituras, de cores incertos, agora sombran, agora alegran os... agora xa me ves, xa me perdín no final, teño que cantala. Pois ese poema maravilloso. Bueno, faríamos vos 1000 preguntas a cada un, evidentemente, só polas vosas traxectorias, as vosas carreiras, a vosa singularidade, pois xa dá para facer varios programas temáticos con cada un. Mas hoxe un pouco xa querendo pechar xa esta fantástica conversa alrededor da figura de Rosalía, ya a figura de Rosalía vinculada a Portugal. Bueno, evidentemente teño vos que preguntar a cada un aí polo voso campo de acción no momento actual. Como ves, por exemplo, tú, Amancio, logo de 50 anos recitando, de 50 anos aí compoñendo, interpretando, como ves a poesía hoxe, como ves a lírica hoxe, que proxectos interesantes están facendo, non sei, como ves logo destas décadas todas, como ves a evolución, como está chegando a poesía aos máis novos, en que momento estamos? A poesía e a música, pero bueno, sobre todo a poesía, teño que preguntar. Home, non sei, a verdade é que non me sinto capaz de facer unha resposta a unha pregunta tan sociológica. Para min, estou nesto por vocación. Cando canto a Rosalía, non é que cante a Rosalía, cántome a min. O que canto a Rosalía é como o que eu sinto. E penso que labora como que decía Uxía, de cantar aos pequeniños, nesos pequenos lugares, nesas escolas. Esa é algo moi importante, porque la letra con música entra. Aprendimos a multiplicar cantando. 2 por 2, 4, 4 por 2, 8. E te van quedando. Entonces, Mallolón, como chove miudiño, todas as cancións van quedándose e van facéndose, quedándose na alma de cada un, porque iso tamén é o que facía Rosalía, que a maioría dos seus poemas parten de coplas populares. Camparte vas chavales cando vos ollo tocar, morro-me de soidades, xa cantan os galos por día que te me voen a baite, como chove miudiño, hai moitis, ariños aires, ela inspirábase nese canto popular, sobre todo en cantares galegos. Follas Novas é un libro xa máis íntimo, e non te digo nada ya en Las orillas del Sar, porque Rosalía, no olvidemos que tamén escribió en castellano. Su último libro, Las orillas del Sar, es un libro maravilloso. Yo no sé si tú vas a ilustrar luego esta conversación con algunos temas. A mí me gustaría que pusieras pues de Muxía, el que ella te pida,
yo te pedí el poema Ya que de la esperanza para la vida mía, que una versión que grabé con Ginesa Ortega y la Real Filarmonía, para que se sepa también cómo entronca, cuando hablamos de la hondura, del cante hondo de Rosalía, cómo se manifiesta de una forma tan espontánea, tan natural, musicalmente de esa manera. El programa de ahora es variopinto, como siempre lo ha sido. Cada cantor es distinto, tiene sus fuentes, tiene sus experiencias de vida, tiene sus lecturas, tiene sus vivencias. Y hay cantores maravillosos que siguen cantando a la poesía. No hay una buena canción que non tenga unha buena letra, unha buena poesía detrás. E a última para ti, Uxía, como ves o panorama musical? Estamos nos poñendo moi sociolóxicos, como di o Mancio. Hai un rexurdir da música folk, da música de raíz, da música galega. Como estás vivindo estes últimos anos tamén, logo de vivir pois aqueles 80, aqueles 90, facendo unha chea de proxectos, levando a cabo unha chea de iniciativas, de músicas, de composicións. Estamos nun momento especial ou iso é, digamos, botar as campás antes de tocar? No, eu creo que sí estamos a vivir un momento especialísimo, ¿no? Con respecto a nosa música tradicional, por fin parece que entendemos que iso ten un valor patrimonial incalculable e que a rapazada nova pois está aí creando libremente, sen moitos prexuizos, usando pois as ferramentas que utilizan a música electrónica ou que sexa, pero feito con moito coñecemento e con moito amor pola nosa música. Así que non podo estar máis satisfeita de ver arredor pois xente como as Tanxugueiras, Mondras, Fillas de Casandra, tantos proxectos ligados á música tradicional e logo, por suposto, que moitas delas beberon das fontes bueno, pois de xente que foi pioneira, como Leilía, por exemplo, non? E tantos outros proxectos. Eu agora fixen unha revisión dunha peza pola Rúa de San Pedro, moi popular, no repertorio de Malvela. Mondra, Malvela e Uxía fixemos unha nova versión desa peza. E a madurez dese rapaz con 25 anos pareceume non sei, moi esperanzadora, non? De como coida a música, como coida a estética, e creo que tamén podemos aprender diso, o mesmo que eles pois aprenderon de nós, non? Bueno, cando había moitas menos oportunidades para abrir camiño, daquela foi complicado. E agora, bueno, digamos que teñen un camiño menos difícil e cantando na súa lingua, non? É algo que nós nin soñábamos, podíamos soñar, así que eu son realmente optimista. Penso que a xente nova pois ten moitas cousas que contarnos e bueno, e tamén gústame moito esa relación así interxeracional. Eu procurei sempre alentar, impulsar, amadriñar tamén proxectos de xente nova. De feito, no meu concerto dos 40 anos viñeron as Tanxugueiras porque son máis amigas que eu coñecín cando estaba comenzando, que asubín o escenario comigo para cantar coa Real Filarmonía, ou as convidei ao festival que eu dirixía, o Cantos na Maré, no que Amancio tamén estivo presente un ano. Así que, bueno, e logo, en xeral, a música creo que ás veces tamén bueno, responde un pouco a patróns, así, e creo que sempre hai que buscar o risco e a creación e como buscar bueno, como diría eu, a investigación, estar aí dándolle voltas ás cousas e tentar aportar pois algo novo. Eu nestes 40 anos é o que fixen e bueno, e
e cantar aprendendo a quen escoitei. Unha vez, nunha homenaxe a Amancio, cantei unha canción que compuxen para él, pero fixen desde a máis pura admiración e querencia, ¿no? Así que, bueno, creo que debemos ollar atrás e ao mesmo tempo ter un pé así, pois no presente. Pois fantástica a conversa con Uxía Senlle, con Amancio Prada, dúas auténticas eminencias da música e da música cantada e da figura de Rosalía tamén. Evidentemente, o final ten que ser, se vos apetece, Amancio recitando algo, Uxía tarareando algunha cousiña, e agradecervos, como digo, o voso tempo, a vosa disposición e os vosos saberes, que son realmente para disfrutar quen o estea a escoitar. Carabel de carabeles, veño de lonxe por verte. Carabel de carabeles, veño por falta de verte, non por falta de mulleres. Bravo, Amancio. Dinamita pura e non me meto con nadie. Moi ben. Uxía, non sei se queres tararear algo por aí a modo de celebrar esa mañá fantástica, ese sol que tes aí detrás. Ai, sí. A ver, podo cantar esta de Rosalía. Daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller. Pois eu que nas canto dirse da paloma, ai, de que a terei. Bravo. Un aplauso de toda a xentiña que está a escoitar o Galiportus, un abrazo moi grande, un bico moi forte, e moita forza cos vosos proxectos neste 2025. Amancio e Uxía, graciñas polo voso tempo. Gracias por a túa paciencia e perseverancia, Germán, porque levabas tempo intentando facer esta entrevista, así que xa a segunda costará menos. A segunda estades convidados a vir por Allariz cando que irades. Pois eso sería un placer coincidir con vosco. Graciñas, ata outra. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras do lugar, campaniñas timbradoiras da igrexiña do lugar, amouriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, camiñiño santro millo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nascín, deixo a aldea que conoso por un mundo que non vin, deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero quen pudera non deixar. Adiós, adiós que me vou, erviñas do Campo Santo, donde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que nos criou. Se sollán lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar, para min hai coitadiño, nunca máis han de tocar. Se sollán lonxe, máis lonxe, cada bala dá un dolor, voume sollo sin arrimo, miña terra, adiós, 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 tamén queridinha, adiós por sempre quizais, digo cheste adiós chorando dende a beiriña do mar, non me olvides, queridinha, si morro de soidas, tantas leguas mar adentro, miña
miña carsiña meu lar. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos. Non sei cando nos veremos, non sei cando nos veremos. Ben, aquí continuamos neste especial sobre Rosalía a portuguesa. Temos tamén un corte de Fernando Pena, divulgador da obra rosaliana a surdomiño. Escoitamos o que nos conta Fernando nunha pequena conversa que tamén tivemos a oportunidade de ter con el. Escoitamos a Fernando Pena. Temos connosco xa a Fernando Pena, un portugalego, como lle gusta el dicir, afincado en Braga, nado en Lisboa, de nai galega, de pai lisboeta, unha mestura moi interesante, apaixonado por temas de cultura, poesía, traballando dende hai máis dunha década en Braga polas iniciativas galegas en liña directa, digamos, con Converxencias e co Castro Galaico, ese festival de Nogueiró. Moi boas, Fernando, benvido. Grazas. É moi interesante contar contigo aquí no Galiportus porque, alén de escoitar pois a xente tan insigne, tan salientável como son Uxía Senlle e Amancio Prada, gustábanos tamén pois desde o in situ, non? Un pouquiño desde o lado portugués, tú que estás aí vivindo en Braga, nesa mestura tan interesante, pois interesábanos conectar con alguén que nos comentase un pouquiño a visión de Rosalía, como dicimos, desde o lado portugués. Coméntanos un pouco cales son as orixes e un pouco a evolución histórica da imaxe do coñecemento de Rosalía en Portugal. Ben, si empezamos falando a día de hoxe, non é moi coñecida Rosalía en Portugal. Fai uns anos, bastantes anos, nos fins do XIX, nos principios do siglo XX, había movimentos culturais que buscaban tamén unha identidade para quen Rosalía era unha persoa importante, unha persoa que tiña o seu valor. Estou me acordando de momento, por exemplo, de Teixeira de Pascuais, que ten un poema que lle dedica a Santa Rosalía. Pero, co pasar dos anos, de alguna maneira, o interese, o coñecemento de Rosalía foise diluindo. Unha opinión moi persoal é que durante todo o tempo dos 50 anos de réximen fascista que vivemos aquí, a idea de traer cousas da fora, de identificar Portugal, sobre todo con algo de España, non era ben vista. Entón, non hubo activamente como que unha tentativa de facer esquecer, de apagar os períodos de historia en que había unha entidade única na Península Ibérica. A nivel de historia aprendíamos que tiñan estados romanos e que tiñan vindo as invasións bárbaras e que viñeron os árabes e que de repente estaba Don Afonso Enríquez. Son 800 anos de historia que pasábamos así, correndo en 2 minutos. E claro, non só aí, tamén outras cousas. Todo o tema cultural, a Galiza é unha grande descoñecida. Aquí no norte de Portugal, que estamos aquí ao lado, é moito máis o é en Lisboa ou noutros pontos do país que están máis lonxanos. Pero, en ises termos, agora, hai unha dúcia de anos que estamos traballando desde Braga con iniciativas culturais como, por exemplo, será o Festival Converxencias, que de feito as datas escollidas para ese festival teñen que ver con a data de nacimiento de Rosalía e a morte de Zeca Afonso, pola coincidencia de datas que ao principio eran 2 días, o 23 e o 24, e agora resulta que é o mismo día. Pois por aí empezou esa idea de facer unha iniciativa cultural que homenaxeara
os dous é que divulgar a cultura galega en Portugal, porque non se coñece. Poño como exemplo a Adriano Correia de Oliveira, un dos célebres cantautores portugueses, ten unha canción que se chama O Cantar de Imigración. Esa canción foi publicada aínda antes do 25 de abril. Esa canción é parte, é a traducción de parte dun poema de Rosalía, o poema para Habana. E entón fala, como coñecemos o poema, fala de fame, fala de inmigración, as realidades que aquí, nesa data en Portugal, non se podían falar. O goberno non lle gustaba que, non lle podería gustar que se dixera que había fame en Portugal e que había xente con necesidade de emigrar, buscarse a vida noutro sitio. E entón, isto contómo fai moitos anos un amigo meu que era periodista, que estivo presente, hubo un festival onde foi lanzada esa canción, estivo a piques de ser prohibida por os servicios de censura do goberno fascista por abordar eses temas, que eran temas prohibidos en Portugal. E houve alguén que lle dixo ao señor do lápiz roso, como lle chamábamos aquí, é que iso non ten nada que ver, que eso é da Galiza, non é daqui, a Galiza é lá en España, iso non ten que ver con Portugal. E por ese motivo tan parvo, acabou por si pasar a música a ser presentada. Claro que a intención era de aproveitar as palabras de Rosalía aplicadas a Galiza 100 anos antes e denunciar o que se pasaba nese momento en Portugal. Pero colleu tanto a música, foi tan importante que eu coñecín xente que levaba anos cantando esa música e que non tiña nin idea de por que falaban da Galiza, de onde veo o poema. O sea, a ese punto, unha música que era importante, que era coñecidísima, que as persoas cantaban. Incluso un amigo me dixo, eu sempre me preguntei por que raio falan da Galiza, que non fai sentido. E non sei, era un poema de Rosalía. Nese grande esquecemento durante moitos anos, contra iso estamos nós intentando loitar, intentando saer de volta a memoria e ao coñecimento en portugués a grande poetisa que foi Rosalía de Castro. Iso estamos. A ver, como nos vai a cousa? Hai algún detalle histórico, non sei se máis pois de cara á galería, que se acostuma dicer, non? De así un pouquiño, bueno, pois non deixan de ser detalles, monumentos. Por exemplo, hai unha estatua ubicada na Praza Galiza aí no Porto, que penso que é de mediados do século pasado. Isto crees que é relevante aí en plena ditadura ou simplemente foi, pois nada, como digo, un detalle simbólico que hoxe, pois moita xente, infelizmente tamén, supoño que pasará por ali pola Praza Galiza, verá a estatua e tampouco igual non se fai moitas preguntas. A cuestión é exactamente esa, sí. A estatua ten 70 anos, creo, porque foi este ano que se celebraron os 70 anos da estatua, un acto público, estaban aquí o presidente o alcalde do posto, vamos, o presidente da Cámara, estivo Anxo Angueira da Fundación Rosalía de Castro, estiveron elementos da Xunta, que sí, hubo un momento oficial moi interesante, pero a verdade é que sí, a maioría da xente que pasa diante da estatua, que ademais é moi fermosa, non ir como acórdome agora dun poema de Miguel Torga, un poeta portugués, cando fala sobre a morte de Fernando Pessoa, e di que a xente viu pasar o enterro e nin siquiera se preguntou quen estaría ali. Era un dos maiores poetas portugueses, pero a xente non lle interesaba, e creo que a ver parte da xente que pasa na Praza da Galiza ve a estatua de Rosalía, unha estatua fermosísima, pero non sabe quen é, non terá un gran interés en saber iso. Nese momento sí había a vontade no corpo de moita xente de celebrar esa comunión, esa relación de veciñanza, de proximidade,
coa Galiza, esa estatua sería como un marco diso. Pero é iso, é unha estatua que está ali, chamase a Praza da Galiza, ten a estatua de Rosalía, e punto. E a xente, o portugués normal, o portuguense normal, non se pregunta quen é Rosalía ou por que está ali a estatua, que ten que ver. Nisto influen tamén supoño, Fernando, os medios e a escola, non? Como, non sei, un pouco como ves a cuestión desde os dous planos, como cal é o papel que teñen feito os medios tamén aí en Portugal. Temos feito algún episodio tamén aquí no Galiporto sobre xornalismo e desinformación a un e outro lado do miño. E como ves tamén a escola? É dicir, que non sei, que falta aí no currículo escolar tamén a nivel de, bueno, aí entraríamos en cuestións máis profundas, non? Como de onde ven o portugués, que sentido ten, bueno, pois un pouco a Galiza en toda a historia de Portugal, ese descoñecemento, non? Do que moitas veces tamén aí no propio Portugal vos queixades. Sí, mira, como non estou directamente ligado á enseñanza pública, non checo a dicir cal é o programa hoxe. Podese falar o que era cando estaba eu estudiando. Iso xa van moitos anos, moitísimos. Pero había é que non era só, a idea de que na Galiza houbera algo de interesante non lle pasaba pola cabeza a nadie, ou algo que se relacionara con nós. De feito, nin na Galiza nin en calquera outra parte, porque tes escritores do idioma portugués, este portugués de Portugal, sin pensar na orixe, en nada diso, pero escritores do Brasil, de repente acordo, por exemplo, de Jorge Amado, que non entraban no currículum da disciplina da asignatura de portugués. Nin eu estiven hasta os 12 anos e acórdome que ao final se chamábase literatura portuguesa, era eso, portuguesa, non era literatura en portugués, era literatura portuguesa. Estudiabas os autores portugueses e punto. Entonces, como exemplo, cando anos antes, o día en que empecé, estudiei Gil Vicente, para min foi un momento de fascinio total porque empezou a ler Gil Vicente, sí, porque avisaban que isto é un portugués arcaico, é a maneira que se falaba nese momento. Eu estaba lendo aquilo con acento galego. Cando iba á casa da miña familia a Galiza, pois era na aldea, era así que a xente falaba ao redor. A xente da aldea falaba como escribeu Gil Vicente. Claro que por ter esa conexión, a min de repente aí se me abríronse meus ollos. Empecé a entender que había algo máis que aquilo que nos contaban, pero de feito, a nivel oficial non tiñas ningunha divulgación, ningunha preocupación, e creo que seguirá sendo o mismo, porque seguimos nós que estamos con esta labor de intentar promover a cultura galega, demostrar que a cultura galega, a lingua galega e o portugués son como irmáns, senón a mesma lingua, dúas versións diferentes da mesma lingua, e que son dúas linguas irmás, como mínimo. E hai unha grande descoñecemento e a xente. Moitos portugueses siguen pensando que, bueno, o galego é un accento do español, non é un idioma propio. Como moito sería un dialecto. E non entenden e non saben que hai unha conexión directa con o idioma portugués. Sigue habendo ese descoñecemento. Como está o programa oficial? Non o sei. Pero a verdade é que sigue habendo ese descoñecemento e isto ata con xente que está acabando, que está na universidade neste momento, colegas cos que falo, cando lles conto toda esta historia, ai, que interesante, pois non sabía, non... Aquí estamos, así estamos. E en canto aos medios, non sei como ves tamén o panorama. A verdade é que non vexo grande interés nos medios de facer de falar dese tema. Habrá algúns programas
de radio, estou me acordando, hai un programa de radio na Radio Universitaria do Miño, pero é da responsabilidade do Centro de Estudos Galegos que fai iso. Os medios portugueses, pois, noticiarán as cousas que facemos, as nosas actividades, pero non aprofundan ese tema. Non vexo, non me acordo de ver eu en ningún sitio artigos. De repente hai un libro que fala sobre o tema e si hai un artigo nun periódico que pode falar sobre o libro, pero máis sobre o evento, o acontecemento, o libro, a peza, que sobre a relación en sí que habrá entre os dos idiomas. E a última, Fernando, un pouco de na visión do futuro, é dicir, que pensas que se pode facer, que pensas, por onde pensas que poden ir un pouquiño as cousas de cara a mellorar a imaxe de Rosalía como gran vínculo cultural entre Galicia e Portugal, aí sobre o terreno? Pois, gustaríame moito saber o que facer porque estaríamos póndonos niso. A verdade é que seguimos intentando facer esa divulgación, facer eventos, festivais, concertos, donde se fale niso e se vaya levando esa mensaxe a máis persoas, pero somos pequenos. Tendría que haber unha implicación, unha vontade oficial de facer esa divulgación para ter máis apoios, para chegar máis lexos, non sei. Home, a verdade é que non sei, non sei como será o futuro. Nós seguimos aquí na loita para que non se perda totalmente a memoria de Rosalía aquí por Portugal, pero tería que haber unha implicación oficial. Eso de separar que, por exemplo, o tema fose levado a enseñanza do portugués nas escolas, falar nese tema, que é o portugués de onde veo, non naceu así de repente, é unha lingua latina e punto. Bueno, pasou por moitas cousas, fálase, recordaime, si fálase da lírica, trovadores que a galaico-portuguesa, pero aí está, é galaico-portuguesa, cando na realidade era completamente galaica toda ela. Falase de uns autores, falábase no momento, pero non se fai nunca esa conexión entre os dous puntos, entre Galiza e Portugal. A idea de que fora, antes de que surdiera o portugués independentemente, ou castelán, que esa lingua fora a lingua culta dos reinos da península, pois nada. É unha cousa que non se comenta, non se fala, pese un pouco ao lado e a xente queda coa idea de que hai unha curiosidade histórica que nese momento os portugueses falaban de outra forma e punto, xa estamos. Rosalía, agora sí que acabo. Rosalía nunca estivo en Portugal, mas ela coméntase, dice que sempre tiña Portugal no corazón. Isto é así, hai base aí fundamentada ou simplemente son sensacións, Fernando? A verdade é que hai un poema de Rosalía que se chama, creo que nas orelas do Mondego, o río do centro de Portugal, que é o río que pasa por Coimbra, e foi publicado nunha revista nese momento. Eu non estou seguro, pero creo que foi publicado apenas nunha revista ou uns xogos forais, unha cosa así. Pero si, hai por lo menos un poema en que Rosalía fala sobre o Mondego. O sea que algún interés tiña que ter, algún coñecemento. Bueno, sendo ela quen era con toda a súa vontade de prestixiar o seu idioma, non lle podría pasar desapercibida a cuestión portuguesa. Pero, bueno, aparte ese momento de ese poema sobre Coimbra, non me acordo de outra así, outra relación así significativa. Digamos entón que ela, pois, si que tentaba aí un pouquiño ter a cuestión de parte, pero máis que nada en
igual en colaboracións, como dis, ou en actos, digamos, bueno, un pouco aí de parte tamén de outros autores portugueses cos que podía contactar, ou como era a cousa? Pues yo creo que sí, que hubo algunos contactos. Ahora, a ver, yo soy un simple apasionado de Rosalía, non son especialista que trema, Que non é pouco, Fernando. pero eu sei que sí, que había interés da parte de acá. E creo que hubo algúns contactos entre algúns dos intelectuais portugueses, polo menos coñecían algunha cousa habería, pero non sei de seguro a que relación sabería, non che sei responder a eso con seguridade. Pois Fernando, nada máis, Fernando Pena aí, apaixonado da cultura da poesía, da obra de Rosalía, colaborador habitual do Converxencias, do Castro Galaico, prazer terte aquí no Galiportus, obrigadísimo polo teu tempo e ata cando queiras, ata a próxima. Aquí estou. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Illariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes e enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Pois ata aquí este especial rosaliano, un agradecemento enorme a Uxía e a Amancio, tamén a Fernando Pena, un abrazo moi forte para eles, para todos vos unha apertiña. Continuamos aquí preparando máis e mellores contidos no Galiportus, un bico tamén grande a todos aqueles que nos están a escoitar desde aquí, desde a Contorna, no 107.2 da FM da Radio Illariz, aquí con Carlos nos mandos técnicos. Máis nada, hoxe marchamos, vamos embora cun tema de Uxía, con Tan Xugueira se falla ese fantástico A Fala. Chao, chao, obrigado. Con máis feble, o pesar máis profundo. Ósalo con máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor, o murmurio do vento. Deixaremos nós ese beber ser que deixaremos nós. O idioma é un dedo, patrimonio do povo, máxicamente bello, eternamente novo, máxicamente bello, eternamente.
el sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer. Precisamos a lingua